A vida do mar hai que entendelo. O mar tenche dúas cousas. Tenche dúas olas buenas e unha mala. Pero hai que saber cual é a mala. Pero nosotros sabíamolo. Por miña abuela, que iba a pescar miña abuela, e traía cada cestado de pescado que non era broma. E sempre nos dicía, cando íbamos con ela, porque tiñamos as casas na beira do mar. E a praia igual, que é unha praia moi bonita. E dicíanos, agora, apartarse, salir de aí. Que salíramos das pedras. E salíamos correndo, xa villa grande, e se barría todo. Pois meus irmáns marchabanche para o mar, e viñen a lo mellor a fin de mes, e viñen e traían algo de pescado, e cando viñen había que lavarlles a roupa que traían, toda, e volvían para o mar outra vez. E era a chavía deles. Iban para o mar e viñen ca roupa sucia, había que lavarlla, e traía algo de pescado, e había que prepararlo tamén. Pero volvíanse para o mar outra vez. Que viña moito para Burela. Estaba moito en Burela, porque en Burela daquela había moi buenos barcos para andar así ao arrastre, chamabanlle as parexas, e aí viñan para aí sempre. Viñan para aí, para o mar, para Burela. Algúns ainda nos iban buscar ás casas, de buenos mariñeiros que eran.